rutina. Despois vos vou preguntar a ver se alguén de vos fixo algunha receita das que aparecen no libro. Pois ide pensando no que ides preparar, vale? E a continuación podemos montar así unha especie de coloquio, vale? Podedes preguntar habilidades, comentar o que vos pareza, con total liberdade, como se non estivesen aquí as profes, vale? E arrancamos entón. Bueno, pois, eso, son Leticia Costa, son unha escritora de Vigo. Coñecedes Vigo? Sí! Quen estivo en Vigo? Casi todos, bueno, entón xa non vos conto nada de Vigo. Xa sabedes vos máis que a mí. E levo escribindo, pois, uns cuantos anos. Escribí o meu primeiro libro cando tiña 13, 14 anos. E empecé así un pouco de broma. Logo fun seguindo ata o día de hoxe. E, ademais de ser escritora, tamén son abogada. Pero, a día de hoxe, pois, só me dedico a escribir e ir a coles tamén. Estou agora aquí falando con vos. E que viña agora? A ver, quen sabe